Ben, bons días. Hoxe, nesta roda de prensa, falarei de un par de cuestións despois do que me preguntedes vos. En primeiro lugar, gostaríamos facer un primeiro análise global desa proposición de lei para o fomento de implantación de iniciativas empresariais presentado a bombo e platillo polo Partido Popular e que é a continuidade, pero acelerada, da política do Partido Popular do señor Feijóo de vender o país a pedazos, a prezo de saldo, ás grandes empresas. É a continuidade da súa labor como axentes comerciais destos lobbies e entregar o territorio a cambio de moi pouco ou de nada, ou máis ben, a cambio de destruir paisaxe, o medio ambiente e sin apenas retorno social. Vese que a única política do señor Feijóo é especializar a Galicia na produción de materias primas baratas con actividades que non crean emprego, moi pouco valor engadido e que, sin embargo, sí que deixan impactos graves no noso territorio. É unha especie de TTIP de andar por casa, xa que parte da mesma filosofía. Repite unha e outra vez a expresión trabas administrativas, eliminar trabas administrativas, e o que considera o Partido Popular trabas administrativas é simplemente garantías ambientais, paisaxísticas e de participación pública da cidadanía, que son recortadas ou eliminadas neste texto de lei. Por outra banda, non nos gusta tampouco o como, nin o que, nin o como. Non nos gusta o como porque presentada cunha argucia que mostra unha falta de respeto total polo Parlamento galego e pola separación de poderes, xa que é presentado por vía de urxencia, o cual reduce as posibilidades de dar un debate en profundidade cando se está falando de sectores estratégicos para o país. Pero é un bon exemplo do que significa para o Partido Popular reducir trabas administrativas. A presentación desta lei pola vía de urxencia o que reduce é a capacidade de debate, a capacidade de participación e, polo tanto, é un bon exemplo do que despois fala o Partido Popular de reducir trabas cando se refiere ao medio ambiente ou aos impactos paisaxísticos. É un desprecio máis dun partido que aspira a ser totalitario, que non cumpre nin os máis mínimos requisitos formais. É un totum revolutum tamén, un Frankenstein cunha mestura de medidas de varios departamentos como un caixón desastre, cando acaban de aprobar hai meses outra, neste sentido que foi a lei de acompañamento. Hai moita sobreactuación na publicidade e propaganda, pero moi pouca na planificación, con bandazos legislativos que enmarañan a nosa realidade normativa e que reflexan que non hai unha política pública por parte do goberno Feijóo. Que nesi planifican son as grandes empresas de sectores como o eléctrico, o mineiro ou o forestal, que son os verdadeiros cerebros que están detrás desta lei que executa o Grupo Popular e o goberno de Feijóo. Os cerebros están nas grandes empresas e Feijóo escribe o seu ditado. Non nos gusta o como porque, a pesar de que se di que hai participación cidadá detrás, escápaselles no texto porque realmente quen fixo este texto foi o goberno da Xunta, que despois o pasou ao grupo parlamentario. Onde están as canles de participación da xente para aportar neste texto? E tamén reflexa que neste batiburrillo confuso non hai planificación estratégica e moito menos un debate social para implementar modelos sustentables de futuro que sexan bons e positivos para a maioría e non para uns poucos. Ao contrario, o que se pretende é colar pola porta de atrás medidas que están destinadas concretamente a favorecer intereses específicos de grandes empresas. Afecta a sectores como o sector eólico, forestal ou mineiro. Hai 3 anos que no eólico vimos dicindo que o concurso de Feijóo está morto e que hai que implementar un novo modelo para este país que corrixa as eivas do pasado. Non se fixo nada e se fai agora mesturado con outro tipo de iniciativas unhas medidas que pretenden a liberalización do sector para que quede ainda máis en mans dunhas poucas empresas como son Iberdrola, Endesa, Enel, Gas Natural, Fenosa, ACS, Ferrovial,
bancos e fondos buitre, que son os únicos capacitados a día de hoxe de cumplir con este modelo. Por lo tanto, isto quere dicir que o PP pretende decirlle adeus a unha aspiración lexítima de moitas de nós, de que o vento, que é un recurso natural que non pertence a ninguén, ou o territorio que dos galegos e das galegas, revirta na mellora das condicións de vida dos galegos e das galegas, e non un negocio espectacular destas poucas empresas. Decisións políticas foron as que determinaron que dos centos de millóns que se facturan no negocio do vento, a maior parte, o 90 e pico por cento, sexa para grandes empresas de capital estranxeiro ou de fora de Galicia, e prácticamente non teña retorno para a xente. Como ben decíamos na semana pasada, nunha rolda de prensa sobre 2 proxectos eólicos na Costa da Morte, que va a causar fortes impactos, e nun caso, como era 3 xeradores de 9 megavatios, non van a deixar ningún euro no canon eólico. Podería ser esta proposición de lei unha boa canle para introducir modificacións para que se pagase en función da potencia e non do número de xeradores, para que pagasen polo menos o canon eólico, que xa un retorno social bastante ínfimo. Pois non se preocuparon. Tampouco se preocuparon de introducir medidas de conservación da paisaxe, posto que na actual situación do desenvolvemento eléctrico deste país, ou eólico, a prioridade non é a expansión acelerada de eólicos, nin a expansión acelerada da produción de enerxía eléctrica nun país que exportamos 1 de cada 3 megavatios e que non nos beneficiamos desa sobreproducción neste país. Beneficianse outros e aquí quedan os impactos. A prioridade debía ser integrar a actividade eólica coa paisaxística, coa conservación medioambiental e cun retorno social para a xente. Pero o Partido Popular non traballa para a maioría da xente, traballa para esos intereses que son os cerebros que están detrás desto. No eido ambiental, e non me quero estender moito máis, supón que se vai a acelerar o proceso de desenvolvemento dos parques eólicos para beneficio dunhos poucos, sin ter feita esa proposta de ampliación da rede Natura, co cual, unha vez máis, feitos consumados en contra do medio ambiente. Aquí, en definitiva, no modelo que quere o Partido Popular e que impulsa nesta lei, quedan os impactos, os graves impactos, e só as migallas, mentras que hai xente que se está forrando a conta do noso vento e do noso territorio, e piden liberalización, pero só para eles, cando lles convén. Cando lles convén tamén venen con papá Estado e mamá Xunta a utilizar a declaración de utilidade pública para forzar a xente a vender a precios baixos. É dicir, onde está a utilidade pública de que Enel instale un parque eólico nos montes do Morrazo? É un negocio privado. Aí sí que non queren a liberalización. Aí sí que non queren a liberalización para que a xente, polo menos, cobre uns precios xustos. Aí queren que veña o Estado a amparar o saqueo. A declaración de utilidade pública sistemática e sistemáticamente utilizada para extorsionar a xente, pois é reforzada nesta proposición de lei. Por lo tanto, non hai vontade ninguna de corrixir esa eiva, de facer do eólico unha posibilidade de dinamización e de enriquecimento no rural deste país, de creación de emprego. Podería, todo está inventado, poderían adoptarse outros modelos implantados en outros países onde houve participación pública ou participación comunitaria no desenvolvemento eólico, e tamén creando zonas de exclusión medioambiental, ademais das de rede Natura, ou paisaxística. Estáse anunciando os catálogos da paisaxe e as directrices da paisaxe, e debería de agardarse a ter zonas de exclusión máis alá do que son as zonas de rede Natura, que son as únicas excluídas, e ainda así parcialmente. É dicir, o único territorio que queda a salvo do desenvolvemento eólico neste país, a día de hoxe, é o 11% da superficie de rede Natura. Incluso nesta proposición de lei amplíanse as áreas de desenvolvemento eólico, incrementando coas áreas de reserva e as áreas de investigación. É dicir, se a Xunta decía fai pouco Galicia é unha mina, pois tamén Galicia parece ser que para eles é un muiño de vento. Na minería tamén,
optan por medidas de liberalización para esas grandes empresas que explotan un sector que xenera graves impactos no que hai un grave descontrol, como atestiguan as constantes denuncias dos colectivos que están loitando porque se respete o medio ambiente. Por exemplo, ainda fai pouco debatíamos sobre a mina de Sanfins, onde vamos ter que apandar todos os galegos e as galegas co resto das presas que algún día explotaron algunhas destas grandes empresas e das que SACIR non se quere facer cargo. Bueno, esta lei o que fai é darlles barra libre, facendo unha reducción de garantías da ciudadanía enorme. Iremos destripando neste período de sesións esta proposición de lei, non podo poñer estes grandes exemplos, pero se basea na reducción de prazos e no abuso do silencio administrativo positivo, é dicir, o proceso continúa, aínda que non cheguen os informes a tempo, aínda que non haxa as garantías suficientes, o proceso sigue para diante, porque o objetivo, segundo di a lei, é que ninguna traba administrativa, e digo textualmente, ninguna traba administrativa impida o desenvolvemento económico, o desenvolvemento económico dunhas poucas empresas. O problema da minería non é a expansión acelerada, é o control e a integración, a creación de máis valor engadido e de máis emprego, a racionalización da explotación dun recurso que non é renovable. No forestal, o mesmo, unha serie de medidas que favorecen a profundizar neste modelo de produción de madeira barata para pasta, de papel ou para biomasa. Por lo tanto, as únicas medidas non son de planificación, de introducción de novos métodos de cultivo, de novas medidas para a planificación, senón a, unha vez máis, repetición da reducción de trabas administrativas. E unha vez máis, cando coñecemos que moitas das explotacións forestais o que provocan moitas veces nas cortas e nas plantas, pois son, en casos determinados, impactos no patrimonio que non están debidamente controlados e en vez de cambiar de modelo o Partido Popular profundiza neste modelo que, como os datos din, non crea moito emprego, non crea moita riqueza e que sí que crea pérdida de biodiversidade, etc. E xa por último, no que centrou o discurso do Partido Popular en os incentivos ás empresas, que me ensinen a min os incentivos que se regulamentan ou que se introducen nesta lei para as empresas. Os incentivos se lle cargan aos concellos unha vez máis, que incluso terán que correr tamén coa conservación dos espacios dotacionais cedidos nos plans empresariais. É dicir, a Xunta de Galicia quere asumir o protagonismo dos incentivos cando quen vai a dar os incentivos son os concellos galegos. A utilización, mentre lle pasan o morto a outros. E eses incentivos tamén supoñen nesta proposición de lei a creación de figuras como os proxectos singulares ou proxectos de especial interese que se suman aos proxectos industriais estratégicos, que son definidos como aqueles que poden arrastrar a actividade económica deste país, sectores especialmente interesantes para o desenvolvemento deste país ou sectores que teñen unha especial necesidade de solo. Con unhas definicións tan vagas, pois podedes imaginar que se habrá porta a discrecionalidade para implantar proxectos que lle interesen ao poder de turno. Pois, por exemplo, se a creación de emprego é unha das cuestións para definir un proxecto como de especial interese ou singular, pois ben nos lembramos canto emprego prometían coa instalación da mina de Corcoesto. Ata 1.400 empregos, dixo o señor Feijóo que iba a crear a empresa canadiense. Bueno, pois aquí se nos pode colar, como este tipo de proxectos, moitas iniciativas que lle interesen, con intereses espurios detrás, e a consecuencia é que o que sexa declarado este tipo de figuras xeralmente terán a reducción dos prazos de tramitación á metade e serán prioritarios. E iso nos parece, unha vez máis, trato de favor, rebaixar as garantías e o que nos parece escandaloso é que nestes proxectos singulares se explicite que proxectos singulares de xeración eléctrica o amparo da lei eléctrica aprobada por Soria, pois se explicite a rebaixa do período de exposición pública de 30 días hábiles a 20. É dicir, uns proxectos que, como vimos en Catasós, xeneran contestación social, o que se está quitando posibilidades á xente de facerlle frente ao negocio privado de empresas como Gas Natural. Nos parece, en definitiva, gravísimo, nos parece un reflexo moi grande do que é o Partido Popular, por lo tanto, nós sí que queremos
facerlle frente a este modelo, porque creemos que este país se merece outro modelo. Non se merece o saqueo, non se merece vender o territorio a precio de saldo. Temos potencial para que estes sectores beneficien a moita máis xente, creen máis riqueza, creen máis emprego, e o Partido Popular aposta por un modelo tercermundista, de subastarse diante das grandes empresas con outros territorios e de venderse máis barato para conseguir iniciativas empresariais en sectores puramente extractivos ou que se benefician dos nosos recursos naturais. O vento é noso, o territorio é noso, en cambio os beneficios non. Neste aspecto nada máis, perdonade pola extensión, pero isto ainda dá para moito análisis debullado que faremos, porque, como xa dixen, é un totum revolutum de iniciativas legislativas que deberían de ser debatidas unitariamente para dar un proceso de debate sosegado. Por outra banda, quería falar tamén dun asunto que parece local e para nós non é, que é a moción de censura que se produciu no Concello de Coristanco hai uns días, creo que o venres, e quería dicir dúas cuestións sobre eso. A primeira, que sigue a actitude hipócrita e antidemocrática do Partido Popular de promover espuriamente mocións de censura na que están ao frente personaxes como Telmo Martín ou como o exalcalde do Partido Popular de Coristanco, que levaba 26 anos no cargo, coñecido por as súas prácticas clientelares caciquires, por as súas imputacións, por facer negocios particulares co Concello de Coristanco. Ese home é o que arguiu esta moción de censura e é amparado polo Partido Popular, por moito que o día despois anuncien que os expulsan do partido. Esta táctica neste país xa a coñecemos. O Partido Popular tiña que parar este tipo de operacións antidemocráticas. Pero hai outro segundo aspecto que tamén nos gustaría analizar, que é a legalidade deste acordo. A legislación do réxime electoral xeral é clara a este aspecto. O artigo 197 di que cando un concelleiro participe nesta moción de censura cando teña abandonado o seu grupo municipal de orixe, de cando se constituíu ese concello, pois a maioría necesaria para que saia adiante a moción de censura incrementase no mesmo número que correspondan aos concellais que abandonaron o grupo. E quero decir, si, como declara o Partido Socialista de Galicia, se notificou en tempo e forma á Secretaría Municipal do Concello de Coristanco a expulsión de Abraham Gerpe do grupo municipal do Partido Socialista, o acordo é manifestamente ilegal e debe de anularse. Por eso registramos esta mañá unha proposición non de lei instando o Estado a actuar, porque o Estado pode actuar de oficio, segundo o artigo 65 da Lei de Réxime Local, e a vía máis rápida para restablecer a legalidade en Coristanco. E resalto, si o Partido Socialista de Galicia comunicou previamente en tempo e forma a expulsión do grupo municipal, que non é a expulsión do Partido Socialista ou da militancia, é a expulsión do grupo municipal, un trámite moi coñecido na vida municipal. Digo esa salvedade porque non me quero pillar os dedos. Se iso é así, a vía máis rápida é a actuación do Estado. Sabemos en que máis está o Estado, non confiamos en que poida actuar, desexamos que actúe e por iso tamén agardamos os recursos dos grupos municipais da corporación que así o desexen e que deben presentar, evidentemente, para garantir a recuperación da legalidade no Concello de Coristanco. Que se queira ou non, nós non vamos a entrar a valorar a política municipal de Coristanco. A cidadanía votou por un cambio nese Concello que tiña un alcalde que practicaba as vellas prácticas coñecidas do Partido Popular, do caciquismo e o clientelismo. Por a miña parte, nada máis, quedo a vosa disposición para que me fagades preguntas. Si non... Eu queria preguntarle polo parte do inicio do curso político do delegado.
serio, galábase da presencia de galegos a nivel estatal, por o propio presidente do goberno. Non sei se creen de unha área que esa presencia de figuras galegas na política estatal se produce tamén un debate nunha presencia de Galicia a nivel estatal. Ben, primeiro, foi un festival da hipocresía total e foi unha demostración de que a única política, como lle chamou o señor Feijóo, a política galega, nós creemos que a política galega non é dicirlle si buana a Rajoy e ao goberno central en cada un dos temas que afectan a este país. Si se considera que se defende a este país e a Galicia, incluso ainda que o teu partido este no goberno central, ti tes que plantarlle cara cando se lle agrede a este país desde o goberno central. E temos moitos casos, dende o tren ata a transferencia da AP9 e o vergoñento veto que puxo o goberno central con mecanismos antidemocráticos e mentireiros. Por tanto, o señor Feijóo foi a humillar a cerviz diante de Rajoy e é evidente que a presencia de persoas que din ser galegas como o señor Rajoy ou a señora Ana Pastor non se traduce en beneficios para a ciudadanía deste país. Nós non queremos ese xeito de facer política e iso foi o que se viu onte en Cotobade ou en Cerdedo Cotobade, que é un dos dous concellos que fusionou este goberno, gran balance nunha das súas apostas estratégicas de racionalización da administración pública. Algúnha máis? Sí, seguro que respecto ao atentado de Barcelona, non sei se creo que se está xerando un pouco alarmismo de que poida repetirse en outras partes do Estado con esta ampliación das medidas de seguridade que tamén estamos vendo, por exemplo, aquí en Santiago de Compostela. Ben, eu creo que é normal que haxa alarma entre a ciudadanía, pero nós creemos que esta cuestión precisa dun debate que vai ás causas profundas desta situación, que é un problema complexo que ten moitas causas e o que non se pode son censurar cando alguén quere ir ao fondo da cuestión. Por tanto, se os debates son serios e queren resolver unha cuestión que ven derivada de moitas decisións políticas de moito tempo atrás, de política internacional, de agresións constantes e de injusticias e de asesinatos de Estado, etcétera, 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 da guerra de Irak, da venta de armas, do tráfico de armas, da situación de determinadas cidades e ámbitos das cidades, etcétera, etcétera. Ese debate debe darse de xeito serio e honesto, alonxado dos momentos dos atentados, que non son o mellor momento para dar un debate sosegado. A nosa experiencia nos di que pasados estes días non hai vontade de afrontar as causas verdadeiras e profundas desta situación. Nos comprendemos que é evidente que no noso entorno pode acontecer algo en calqueira momento, porque é moi difícil controlar este modo de actuación irracional de determinadas persoas.